O alcalde de Ribeira visitaba esta mañá as obras de pavimentación da Rúa dos Curros e dous ramais adxacentes en Castiñeiras. O Concello inviste preto de 90.000 euros nesta actuación tan demandada polos veciños, posto que o último asfaltado realizouse hai máis de 2 décadas. Unha obra moi esperada polos veciños e veciñas da parroquia, xa que levaban máis de 23 anos sen desfrutar dunha nova pavimentación que ao longo desta semana quedará concluída. É un investimento que facemos dentro do Concello de Ribeira por máis de 88.000 euros e que se suma a outros investimentos que levamos feito ao longo dos últimos meses na parroquia de Castiñeiras. Entre eles, o recentemente inaugurado Paseo dos Mosqueiros ou a remodelación do litoral da Méxida que dará comezo en abril. O importe total destas actuacións ascende ao €500.000. Acabamos de rematar as obras de renovación do Paseo dos Mosqueiros, un investimento de máis de 210.000 euros, e tamén ao longo do mes de abril empezarase a pavimentación e a renovación do Paseo da Meixida, cun investimento de máis de 163.000 euros. Por tanto, estamos investindo na parroquia de Castiñeiras máis de 460.000 euros para que a veciñanza poida desfrutar dos seus espazos verdes, das súas zonas de ocio, pero tamén para que teñan servizos renovados, nomeadamente aqueles que teñen que ver con servizos básicos, como é a dotación de auga potable, saneamentos ou a pavimentación que neste caso estamos facendo nesta zona.